Ola, benvidas e benvidos ao Colexio da Carballeira. Este é o noso primeiro ano compostando, estamos super ilusionados e, como veredes, é un proxecto de todas, de todos, estamos encantados. No colexio facemos o proxecto de Recreo Residuos Cero, de Teacher for Future. Consiste en non traer ningún residuo ao colexio, para reducir a contaminación. Cada venres, os ecodelegados e ecodelegadas pesan os residuos e para intentar conseguir peso cero. E nos dimos conta que os residuos orgánicos pesaban moito e os malgastábamos. E por iso montamos este composteiro. Somos as monitoras do comedor. Botamos todos os residuos orgánicos aquí e este ano comenzamos a levar os cosneros e as nenas ao composteiro escolar. Muy bien, fenomenal. Hola a todos, son a presidenta da AMPA do colexio. Vou falar en representación de todas as familias do cole. Pois estamos encantadas co tema do compostaxe, sobre todo porque damos un paso máis á sostenibilidade. As familias colaboramos traéndolle aos nenos pois merendas saudables. Evitamos plásticos e así tamén metémoslle máis froita e así conseguimos pois que os nenos poidan ter maior cantidade de compostaxe orgánico. Ata logo! Os nenos e nenas botan os seus restos de comida neste caldeiriño e despois os ecodelegadas e ecodelegados o botan no composteiro. Botamos os restos de las merendas en el compost. Hola, eu son Bea, eu baixo a buscar estruturante e logo axudo en todo o que poido no colexio. Eu son Leiro, o mestre composteiro, e o concello pois colabora aportando estes restos de poda, de restos de ramas e árbores trituradas que chamamos estruturante para facer o compost. Un saúdo. Botamos o estruturante al composteiro. Con el aireador regresemos o compost. Este termómetro medimos a temperatura. Neste curso conseguimos moito compost. E botamos no invernadoiro e tamén a horta. No compost deste cole atopamos bichos como este. Hola, son Salomé, a persoa que limpia o colexio. Estou moi contenta porque dende que se reciclan os residuos orgánicos, esta é a basura de toda a semana.